Oh. Tengo o chat encendido. Sí. O chat para que se poda comentar tamén. Somos un concello aperturista. Como a maioría nunca está. Sempre teño con eso, non me digas por qué. Moi bo día. Hola, bo. A ver, Eli, ¿sí dónde te vas a sentar? Eu, nunha silla. ¿Dónde que? Bueno, non me esperas sentar, para iso quieras antes para hacer tu parte. Normalmente sempre a derecha da secretaria. Sempre estou a súa derecha. Enrique, o interventor. Ali. ¿Dónde te vas a sentar? Hola, sí. Hola, niña. No, perfecto. Así no pasa. Qué María. José Manuel, ¿entraste por aquel lado? No, ¿usted entra por ahí o no? Seguridad y salud. Dime, escuitas? A ver, fala. Fala, non escuito. ¿Estás baixo de estar loco o algo? Non, coño. Se me non fai mal, micro. Para máis. Que queres que Pero para, joder, pasquitas. Que queres que Sí, hola. Sí, hola. Probando, 1, 2, 3. Palín, ven para acá. ahí está lo ves. Cualquier palías, Sí. A ver, para ti. A ver, José Leal, escoitasme, sí, verdad? Podía.
aí abaixo. Si te explicamos a ti sin micro. A mí me gusta traballando, facendo... Eu non me gustaría. Trabaja menos y ser un poco más contigo. Elena, ponte a Hola, hola. ¿Estabas bien ahí, Elena? Sí, está bien. Abra la ventana. De José no sabemos nada. Faltan los José Vilas, Elisa, y Alejandra Neto. Tienes que guardar José, buenos días. ¿Quieres? Bueno, nada, ven. Hasta luego. Hasta luego. ¿Qué está trabajando? No. Pero lo que no hizo Martín, sí. Estoy ante tú. Ah, vale. No sé. Ponte en esto. Pues ahí como tampoco tengo chisme de ventaja disponible. No. Bueno, muy buen día a todas y a todos. Imos a comezo a sesión extraordinaria do Pleno da Corporación. Sesión que xa, de alguma forma, se anunciara a súa convocatoria e celebración na pasada sesión ordinaria, que todavía estaba pendente de fixar a data, pero sí se tiña xa anunciado en aquel momento, casi con total seguridade, a celebración dunha sesión extraordinaria na que se incluirían varios asuntos na orde do día e que se celebraría en todo caso antes de rematar a sesión. In extremis, pero somos capaces de que esta convocatoria, por tanto esta sesión, como digo, se celebre en este mes de xullo, por tanto que as persoas que puedan gozar algunos días de vacacións, espero que sexan máis que menos, e ao longo do mes de agosto pois poidan tamén marcharse tranquilos, tranquilas, que volvan despois do período vacacional cos folgos necesarios para poder retomar a actividade tamén política. Eses excesos para as persoas que vayan de vacacións e as que non tamén, que teñades un bo mes de agosto, que podamos vernos máis pronto na tarde. Esperemos tamén que esa situación que estamos a vivir pues vaya de novo mellorando, ¿no? Lo máis asiña posible, recuperando esa normalidade que tanto necesitamos e que se falla no medio, pues nos ten de alguna maneira tamén interrumpida as nosas vidas, ¿no?
Sí, posiblemente aí, pois, por un erro na convocatoria da comisión informativa, que tamén tiene carácter extraordinario, se incluen en fora do orde do día tamén o pertinente punto de rogos e preguntas, algo que me habitual nas sesións extraordinarias. Por esa razón tamén por la que se incluiu nesta sesión, que ten carácter extraordinario, pero tamén inclúe pois, un apartado, digamos, máis alá do que é a parte resolutiva, pois son dos apartados, non? Facción de contas e rogos e preguntas. Por tanto, simplemente unha explicación, aclaración de por que nesta sesión figura na orde do día, a pesar de ter ese carácter de extraordinario. Comezamos co primeiro punto da orde do día. O primeiro punto, vamos coa parte resolutiva, que no bloque 1 de contratación, que a proposta do presidente da mesa de contratación permanente do Pleno, que é a adxudicación do contrato de servizo de axuda no fogar expediente 2008-65. Aí, pois, un dictamen da pasada Comisión Informativa de Asuntos Xerais, señora secretaria, non sei se ten aquí as propostas, pero non proposta da mesa. O dictamen, en todo caso, é favorable, se dictamina favorablemente, sesión celebrada o pasado luns, que foi 26 de xullo. Digo, informe o dictamen da proposta, da adxudicación, da contratación do servizo de axuda no fogar, ten un dictamen favorable. Dou lectura, en todo caso, a proposta que someterei, neste caso tamén, ao plenario para o seu debate e, se é posible, obviamente, para a súa aprobación. Vou obviar todos os trámites anteriores que figuran na proposta, que xa foron, digamos, de coñecemento por parte do plenario, no que vos haces un requerimento de documentación a esa proposta inicial, donde a mesa de contratación valorou tamén a documentación que se le referiu, que presentou e que principio de conformidade por parte da mesa de contratación, e a mí me corresponde como presidente da mesa de contratación para aclarar o pleno da corporación a adopción do seguinte acordo. Que leo literalmente a proposta. Primeiro, aceptar a proposta efectuada pola mesa de contratación e adxudicar o contrato administrativo do Servizo de Axuda no Fogar do Concello de Bueu a favor de Idades SL, por ser o licitador que presenta oferta con mellor relación calidade-prezo segundo disposto nos pregos administrativos receptores do procedimento de contratación de referencia de acordo cos criterios de adxudicación a cláusula 20 en relación co apartado 6.4 das prescripcións técnicas anexo 1 por importe anual de 552.905,28 céntimos, sen IVA, con as dúas modalidades de prestación, aos que sería de aplicación o 4% do IVA, o que supón un importe anual polas dúas modalidades de prestación de 575.177,04 euros, IVA engadido polo prazo inicial de 2 anos, prorrogable por 2 períodos dun ano cada un deles. O desglose do prezo da adxudicación anual do contrato é o seguinte. Prezo por hora ofertado, prezo seguible 15,64, prezo con IVA 16,27. Servicio de axuda no fogar de dependencia, previsión de horas anuais 22.352, o prezo seguible para esas horas aplicando el importe que antes me referí, 505.985,28. Prezo con IVA 526.367,04. SAF, Servicio de Axuda no Fogar libre concurrencia, 3.000 horas son a previsión anual, un importe sen IVA de 46.920 e un prezo con IVA de 48.810. En total, horas 35.352, prezo sen IVA 552.905,28 e un prezo con IVA de 575.177,04. O adxudicatario queda obrigado a executar o contrato de acordo coa oferta técnica de valoración subjetiva contida no sobre da súa proposición, proxecto técnico SAF Concello de Bueu, así como coa oferta técnica de valoración objetiva contida no sobre C e que se reproduce a continuación. Están aquí
as claves, como digo, desta documentación. Esta é a proposta que se somete a consideración e ao debate do pleno da corporación. Abrimos unha quenda de intervención, se procede. Sí. Buenos días a todos y a todas. En relación con este punto, xa como manifestamos na comisión informativa, pues o noso grupo vai a votar a favor, como xa fixemos tamén nos diferentes trámites que se levaron a cabo para chegar hasta este punto, que é a adxudicación do servicio de axuda no fogar. Por tanto, o noso grupo vota a favor. Alguna intervención máis? Secretariado. Vale, pero non sei que cuartos non pusieron nada, pues como grupo do goberno, pues da mesma maneira, pues vamos. Hola, sí, usted así. Nada, nos vamos tamén a votar a favor, xa que o micro non quero falar moito, vamos a reservarnos para outros debates. Pois, en canto un para a teoría que no goberno, pois tamén votará a favor da proposta, pero queríamos tamén constar en acta que cada contrato que se fai da Xunta Fogar, o goberno de Bueu é un orgullo ser os concellos da provincia que máis horas dá por media de xente, de xente independente, e que, sin embargo, a Xunta de Galiza sigue sin subir o precio, sigue pagando o mesmo nun traballo que non responda a él, ten as competencias do que na Xunta de Fogar, pero, como sempre, pasa de sempre, metelle os concellos unha carga impositiva que hai que facer frente, porque non vamos a deixar que os nosos maiores dependentes teñan esta axuda a través do Concello ou coa parte esa mínima que está dando as últimas neste momento. Entón, simplemente decir vamos a votar a favor con esta grande. Sometemos, por lo tanto, a votación a proposta da adxudicación do contrato de servicio de axuda no fogar. Votos a favor? Por base por unanimidade, pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é a proposta tamén do presidente da Mesa de Contratación Permanente do Pleno, a adxudicación do contrato do servicio de colaboración na xestión tributaria, censual e inspectora recadatoria na xestión dos expedientes sancionadores en materia de trato. Existe tamén, como anteriormente, un dictamen favorable da Comisión Informativa, mesma celebrada o pasado 26 de xullo, do lectura do tamén omitir o que serían todos os antecedentes, pero que xa foi debatido na sesión plenaria, cando iniciáramos a tramitación do mesmo, o que procede neste momento, a vista tamén da aportación de documentación, a aprobación por parte da mesa, propoñer pero da corporación a adxudicación do contrato, insisto, tendo en conta o cumprimento por parte da empresa de todos os requerimentos e a aportación de documentación que lle foran solicitados. Do lectura, por tanto, a última parte da proposta. Sería o seguinte. Primeiro, aceptar a proposta efectuada pola Mesa de Contratación e adxudicar o contrato administrativo do Servizo de Colaboración na Xestión Tributaria, censual, inspectora, sobre anteriormente. Por ser o licitador que presenta a oferta, a proposta é a favor de Gestión Tributaria Territorial S.A. Por ser o licitador que presenta a oferta con mellor relación calidad de prezo, segundo disposto no PCAP polo prazo inicial de 2 anos, prorrogable por 2 períodos de 1 ano cada un deles, e polo prezo estimado anual de 191.294,34 céntimos. Ano IBE excluído, sendo IBE aplicable do 21%, que ascende a cantidade de 40.171,81 euros, o que supón un importe anual de adxudicación de 231.466,15 euros IBE en Galicia.
Os importes sinalados nos parágrafos anteriores son meramente estimativos, quedando o prezo do contrato definitivamente fixado en función da recadación obtida polos conceptos de ingreso para os que se precisen a colaboración os traballos de xestión catastral efectivamente realizados, con son dispón, os PCAP e PPT, así como os importes ofertados polo adxudicatario que son os seguintes. A. Pola colaboración de recaudación en período voluntario de cobro e en período executivo, cando se aplica únicamente o recargo executivo do 5%, un 4,5% da recaudación obtida por cada concepto. Pola colaboración en período executivo de cobro naqueles casos nos que se teña notificado a providencia da premio e se apliquen os recargos da premio reducido e ordinario, 13,50% da recaudación obtida, incluindo o recargo da premio e os intereses de demora. Por asistencia e colaboración de gestión catastral por cada alta de unidade catastral e notificación, 47 euros unidade. Por la colaboración en materia de inspección tributaria, 20% da recaudación obtida. Por la colaboración en materia de expedientes sancionadores de tráfico, 20% da recaudación obtida. O adxudicatario queda obrigado a executar o contrato de acordo co proxecto descritivo dos traballos e do método organizativo ofertado, relación do persoal a adscribir a prestación do servizo ofertado e solución tecnolóxica aplicada á prestación do servizo ofertado. O adxudicatario queda obrigado ao cumprimento das obrigas derivadas da súa proposición, as procedimentais sinaladas nos PCAP e as relativas á execución do contrato nos termos previstos nos citados PCAP e nos PPT aprobados polo Pleno na sesión ordinaria de 1 de marzo de 2021, que contén as prescripcións técnicas da contratación de referencia. Consoante a cláusula 26 dos PCAP e o artigo 49 da Lei de Contratos, o contrato que resulte non poderá formalizarse antes de que transcorren 15 días hábiles desde que se remita a notificación da adxudicación aos licitadores e candidatos, dado que o contrato é susceptible de recurso especial en materia de contratación conforme ao artigo 44 da Lei de Contratos. Segundo, notificar o presentador das empresas licitadoras que concorren ao procedimento de contratación de referencia e a empresa adxudicataria, ao responsable do contrato que se adxudica e ao Departamento de Intervención para o seu coñecemento de efectos. Terceiro, ordenar a publicación do correspondente anuncio no perfil do contratante integrado na plataforma de contratación do sector público. Como digo, a proposta foi exactamente encaminhada na pasada comisión informativa celebrada o pasado día 26 de xullo. E tamén é favorable. Temos un turno de intervención, de palabras. Sí, Elena. Gracias, alcalde. Bueno, pois nós en este punto, igual que no punto anterior, e como xa manifestamos tamén na comisión informativa, manifestamos o noso voto a favor, pero tamén aproveito para reiterar outra vez os parabéns ao goberno, este goberno de esquerdas, por continuar con este servicio de colaboración, de xestión tributaria que se iniciou hai bastantes anos e que demostra o feito de que estemos aquí e que se siga renovando cada 4 anos, demostra que as cousas no seu momento se fixeron ben e que cando as cousas funcionan, non é preciso mellor cambialas, a pesar de que tanto o BNG como a ACB reiteradamente debatamos, sobre todo cando en campaña electoral apostan por esa famosa recuperación dos servicios municipais, de que se recupere o servicio tamén para as oficinas municipais, pero o certo e a realidade é que se sigue con este servicio de colaboración. Por lo tanto, por parte do noso grupo, o noso voto a favor e reiterar os parabéns ao goberno. Os demais? Sí, Social. Bueno, primero lugar, certa retranca de recoller eses parabéns da conselleira da bancada da dereita, era Pablo Casado que está comentando a esquerda dando un expediente ou algo así, e fora esa retranca e esa pequena brincadeira, indicar, como se ven indicado en numerosos temas cando se bate esa cuestión, a postura a la hora de negar, pero si había postura de hacer tamén, porque somos integrantes do mesmo goberno, sempre foi tentar recuperar a xestión cando os medios o permitan e tanto os medios humanos como os medios informáticos e técnicos, e mentre non sexa posible, pois nós que somos un goberno responsable, o que queremos é que a xestión tributaria se faga do mellor xeito posible para que todos os servizos, incluso nos que recorta
o que ten na Xunta, pois, os podamos prestar o goberno de Bueu grazas a esa gestión tributaria que facemos dos tributos que é da ciudadanía de Bueu. La promesa sí se hizo la campaña electoral de comunicación tributaria, un supuesto de Bueu, está reiterado, pero despois de que se agora do desmantelamento dos servicios regulatorios de Bueu, que neste momento temos unha persona e media, porque a outra persona que está en tesorería está facendo funcións noutro tema outra personal tamén decir que intervención neste momento está con dúas persoas tamén casi solas, unha delas vai se xubilar e a posibilidade de todo de non contratar sempre e de non ser posible, xa dice en prensa que tuve que vai nada, neste momento simplemente o máis bo para Bueu, o único que se pode facer, seguir con esta empresa, podríamos lograr que non nos daba, a parte de ser máis caro, non nos daba a posibilidade de ter aquí unha oficina diaria e a veces que apunte de Cangas para tramitar cualquier papel. Pero bueno, simplemente vamos a votar a favor. Gracias tamén, Elena, por parabéns. Bueno, simplemente, pues tamén algunha pincelada, ¿no? Porque este é un tema longamente debatido en sucesivas e reiteradas ocasións. Os discursos están suficientemente expostos por cada unha das partes, ¿no? As cartas están boca arriba, ¿no? Pero bueno, sempre hai pues, matices que non só son necesarios, ¿no? Que a veces se fan imprescindibles. Non é certo que este contrato que vamos a adjudicar, ese contrato que va nos anos 2000, se puso en marcha por parte dun goberno do Partido Popular. Este é un contrato moito máis, digamos, avanzado, un contrato fruto da experiencia acumulada de todos estes anos. Ese contrato ou este novo contrato, obviamente, é un máis ao longo dos anos para a prestación dun servizo que no seu momento se tomou unha decisión por parte de outro goberno, en ese momento do Partido Popular, en contra do criterio que o noso grupo tiña aquel momento e que a día de hoxe seguimos validando, seguimos asumindo como propio. O que tamén é certo que unha vez que se desmantela, como acaba de expoñer o vicealcalde, que se desmantela un servizo que se preside do persoal municipal, que ademais ao longo dos últimos anos foi imposible e inviable desde o punto de vista técnico, desde o punto de vista legal, a recuperación da xestión dese servizo por os impedimentos de carácter legal. Todos temos na memoria a lei de estabilidade orçamentaria, restriccións a hora de ir non só ampliando o que son as plantillas con persoal público, senón tamén incluso para manter as prazas que foron quedando vacantes ao longo destes anos, os sabedes perfectamente o persoal municipal. Por lo tanto, alternativa non había. A alternativa era que un contrato, obviamente, que eu recordarei moi ben cando me correspondeu e me sigue correspondendo o que recibir a moitísimas persoas contribuintes que veñen, en este caso, con dúbidas, con situacións que a veces non reciben unha resposta adecuada e requiren o noso coñecemento e a nosa participación e a nosa aportación, obviamente, tanto o alcalde, o concelleiro de Facenda, ou calquer outro concelleiro ou concellera, pois sempre estamos dispostos, en este caso, a asumir o papel que nos corresponde como residores, como concelleiros e concelleras do goberno. Eses tempos onde cada vez que viña unha persoa a preguntar, a queixarse, neste caso, por un servizo que privatizara no Concello en aquel momento, me refiro, por exemplo, ao servizo do ciclo da auga, do abastecemento e de saneamento, pero tamén a este de xestión tributaria, a única resposta que recibía cando viña do Concello era eso, vas á oficina de arriba. Non había ninguna explicación máis.
O Concello foi capaz, ademais, a través de todos estes anos, de ir incrementando moi considerablemente os ingresos. Pero non porque dun día para outra a empresa se dese conta de que había conceptos tributarios, de que había espazos, en este caso tamén para mellorar a recaudación e os ingresos do Concello, que por si só de forma automática se pusesen en marcha. Formou parte da acción política, da decisión do goberno, da dirección, da xestión, neste caso, dos concelleiros, concelleiras e alcaldes. O concelleiro que aquí, pues aí tamén presente, concelleiro de Facenda durante moitos anos, como foi José Cuervo, en este caso, neste momento, Xulio Villanueva. Hai dúas formas de ver o papel que temos que desenvolver tamén desde a acción de goberno. Un, máis pasivo, obviamente, externalizamos, que non é exactamente o mesmo, e a partir dese momento nos lavamos as mans. E outro donde nos comprometemos nos a ser os dinamizadores a que ese servizo se preste nas mellores condicións. Ese é o papel que nos asumimos desde o primeiro momento. Si que, cara ao futuro, temos aumentar a posibilidade, cando se den as condicións, como veño dicindo nos últimos anos, cando se den estas condicións, que se pudese recuperar o servizo e prestalo a través do persoal municipal. En todo caso, o máis importante é garantizar que o servicio funcione nas mellores condicións posibles, que é o que non nos corresponde e o que temos que rendir contas en cada momento. Por tanto, bueno, someto, insisto, a proposta da adxudicación este contrato para os próximos anos, confiando ademais de que os resultados que vimos conseguindo, que vimos proyectando nos últimos anos, cando menos se manteñan no tempo. Pasamos a votación da proposta. Votos a favor. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Vamos a bloque a 2, persoal, que é a proposta de alcaldía de aprobación inicial do organigrama de relación de postos de traballo do Concello de Bueu. A partir de agora, RPT, para o conhecimento de todas as persoas. O expediente 3119-2020. A proposta foi dictaminada tamén a pasada comisión informativa mesma, do 26 de xullo, comuniquei con un dictamen favorable. Dou lectura, en todo caso, a proposta que di así. O Concello de Bueu debe fixar os seus obxectivos e dotarse dun deseño e estrutura adecuados. Para ello, o traballo debe ordenarse de igual forma para lograr a eficiencia. O número de postos de traballo necesarios e os requisitos que deben cumprir as persoas que os desempeñen atenden as actividades e tarefas que han de desempeñarse e os límites orzamentarios. A RPT é un instrumento obxectivo de ordenación, xa que a valoración do devandito traballo faise de análise do posto de traballo en congruencia coas necesidades dos servizos. De acordo co artigo 74 do texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, aprobado por Real Decreto Legislativo 5/2015 do 30 de outubro, as administracións públicas se estruturarán a súa organización a través de relacións de postos de traballo ou outros instrumentos organizativos similares que comprenderán, polo menos, a denominación dos postos, o tipo e o sistema de provisión dos mesmos, os grupos de clasificación profesional, os requisitos exigidos para o seu desempeño, os corpos ou escalas, no seu caso, a que estean adscritos, e as retribucións complementarias, o nivel de complemento de destino, e, no seu caso, o complemento específico que corresponda aos mesmos, cando haxan de ser desempeñados por persoal funcionario ou a categoría profesional e réxime xurídico aplicable cando sexan desempeñados por persoal laboral. Considerando que a Lei 7/85 do 2 de abril, reguladora das bases do réxime local, no seu artigo 92, prevé que as entidades locais formarán a relación de todos os postos de traballo existentes na súa organización nos termos previstos na legislación básica sobre función pública e que corresponde ao Estado establecer as normas conforme as cales haxan de confeccionarse a relación de postos de traballo, a descripción de postos de traballo tipo e as condicións requeridas para a súa creación, considerando que o artigo 126.4 do Real Decreto Legislativo 781/86 do 18 de abril, por lo que se aproba o texto refundido das disposicións legais vigentes en materia de réxime local, engade que a SRT
terán en todo caso o contido previsto na legislación básica sobre función pública e confeccionaránse conforme as normas previstas no artigo 92 da Lei 785 de 2 de abril, resultando que o principio de boa administración exige unha adaptación continua da organización aos cambios producidos de forma que este produza unha imaxe fiel da realidade económica organizativa subxacente, visto que se elaborou unha proposta de organigrama e relación de postos de traballo do Concello de Bueu, actualizada a data 4 de febreiro de 2021, a cal reproduce unha imaxe fiel da realidade organizativa do Concello, considerando que a proposta foi obxecto de negociación previa na mesa de negociación por aplicación do disposto nos artigos 36.3 e 37.1c do Real Decreto Legislativo 5/2015 do 30 de outubro, polo que se aproba o texto refundido da Lei do Estatuto Básico do Empregado Público, alcanzándose acordo coas organizacións sindicais segundo se desprende da acta da mesa de negociación celebrada o pasado 18 de marzo de 2021. Visto o informe técnico xurídico emitido de efecto por o asesor técnico de Garibalia, consulto don Jesús Fernández Ramos, en data 4 de febreiro de 2021, o cal considera que a nova RPT do Concello de Bueu cumpre con requisitos legalmente establecidos por a normativa aplicable, visto que constan emitidos os informes conxuntos de Secretaría e de Reparo de Intervención de data 7 de decembro de 2020 e 21 de xullo de 2021, previos á aprobación da proposta de data 21 de 7 de 2021, e visto que na tramitación do expediente se consideran cumpridos os requisitos establecidos nas disposicións vixentes, e que o mesmo contén os documentos exixivos, de acordo co exposto de conformidade coas atribucións que me confira a legislación vixente, considerando que a aprobación do persoal e da relación de postos de traballo corresponde ao Concello Pleno, en virtude do previsto no artigo 22.2i da Lei 7/85, sen que tal atribución poida ser obxecto de delegación, propoño o Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Primeiro, levantar de conformidade co establecido no artigo 217.2b do texto refundido, reparo con efectos suspensivos formulado por o interventor municipal ao abeiro do informe de discrepancias emitido con data 21 de 7 de 2021. Segundo, aprobar inicialmente a proposta de organigrama en relación de posto de traballo do Concello de Bueu, actualizada a data 4 de febreiro de 2021, achegada por Garibalia, consulto con registro de entrada número 200/2021, de data 5 de febreiro de 2021. Terceiro, RPT do Concello de Bueu para efectos económicos, unha vez concluída a adscripción dos traballadores aos correspondentes postos de traballos contemplados na RPT, no momento en que entre en vigor o orzamento municipal vixente e os instrumentos de persoal que forman parte do mesmo, cadro e anexo de persoal, que recollan e se adecúen as previsións contidas na RPT definitivamente aprobada, habilitando crédito adecuado e suficiente. Cuarto, naqueles casos en que os traballadores con aprobación da RPT vayan a sufrir, computado en termos anuais, un incremento global das súas actuais retribucións superior a 1.800 euros brutos, percibirán o complemento específico de forma diferida e progresiva de acordo cos seguintes criterios. Primeiro exercizo, os citados traballadores percibirán un complemento específico na cuantía equivalente para que o incremento global das súas actuais retribucións, computada en termos anuais, non sexa superior a 1.800 euros brutos. Segundo exercicio, os citados traballadores percibirán un complemento específico na cuantía equivalente para que o incremento global das súas retribucións, computado en termos anuais e comparación coas retribucións que perciban no exercicio anterior, non sexa superior a 2.000 euros brutos anuais. E no terceiro exercicio, os citados traballadores percibirán o complemento específico no importe total establecido pola RPT. Quinto, publicar un anuncio do acordo no boletín oficial da provincia por prazo de 20 días hábiles contados dende a seguinte da publicación, ao obxecto de que os interesados poden examinalo e presentar as reclamacións que consideran oportunas ante o Concello Pleno. Así mesmo, publicarase no portal web municipal e no tabuleiro de anuncios municipal. De non formularse estas, entenderase elevado automáticamente a definitivo o referido acordo da aprobación inicial. No caso de que se presente reclamación, se elevarase no prazo dun mes ao Concello Pleno proposta de estimación ou desestimación das mesmas e de aprobación definitiva do organigrama en relación de posto de traballo do Concello de Bueu. En embargante, o Concello acordará o que estime pertinente. Este é o contido da proposta que someto, neste caso, como alcalde ao plenario. Se me gustaría unhas breves tamén palabras
que van máis alá xa da parte, digamos, máis oficial, que ten que ver máis, en este caso, co sentimento que un ten despois de un longo percorrido tamén de traballo e de intentar, en este caso, levar adiante un compromiso. Por lo tanto, como digo, esta proposta que os someto é o resultado dun longo proceso de negociación a través da Mesa Xeral de Negociación que vai permitir cumprir cun compromiso formal tanto do BNG como de ACB, así se trasladou a ese documento que forma parte do Pacto de Goberno. Iniciado tamén este traballo alá polo ano 2014, unha vez que concluíramos tanto as negociacións tamén colectivas como a aprobación do convenio colectivo e do acordo regulador. Péchase, por tanto, co RPT, un proceso que vai permitir que o Concello de Bueu quede plenamente homologado aos concellos que xa dispoñen de ferramentas legais como esta, necesarias, por non decir imprescindibles. Quero tamén, aproveito para pedir disculpas ao persoal municipal por non ter sido capaz de ser máis áxil, de telo aprobado antes, pero as circunstancias do momento e da propia realidade do Concello non o fixeron posible. Agradezo, por lo tanto, tamén a paciencia e a confianza que creo que sempre houbo ao longo de innumerables reunións que mantuvemos nos últimos anos. Nunha primeira etapa, e fago unha mención especial tamén ao ex-concelleiro de Facenda e de persoal José Cuervo, que durante moito tempo el representaba o goberno municipal nesas mesas de negociación. A RPT supón, por suposto, un compromiso coa defensa do emprego público. Vai nos permitir realizar unha mellor xestión na área de persoal ou de recursos humanos, con garantía xurídica ás decisións que se necesiten adoptar no día a día da vida do Concello, neste caso na área de persoal. O convenio colectivo primeiro e agora a RPT porán fin a precariedade laboral da etapa anterior. A aprobación da RPT, por lo tanto, entre todo, entendemos que é un acto de xustiza e de equidade. A nosa responsabilidade, a miña responsabilidade, a do goberno local no seu consulto, é a de seguir mantendo, cando menos, o ritmo de crecemento e de transformación do noso Concello e do noso pobo, como nos últimos, como ven sendo así nos últimos 14 anos. Seguiremos sendo sempre ambiciosos e persistentes para conseguir un Bueu cada día mellor. Esta actitude, a de ser ambiciosos e persistentes, foi e debe seguir sendo a promotora das imaxes que xa figuran na nosa rutina diaria impensables hai 14 anos. O expediente de RPT conta con todos os documentos necesarios para a súa tramitación, informes de intervención e de secretaría, informe xurídico externo e que permiten impulsar a súa tramitación sen máis dilación. Este é o momento agardado despois de moitos anos. Recoñezo, por suposto, que o sentido dos informes dos habilitados municipais é desfavorable, pero contamos cun informe xurídico externo que confirma a legalidade da proposta. Certamente, este asunto resulta controvertido. Hai diferentes visións, diferentes opinións a nivel técnico e a nivel judicial, razón pola cal, tendo en conta tamén a singularidade do mesmo, desta proposta, recorremos, e así foi unha das razóns para que no seu momento se decide contratar a unha consultora especializada, con experiencia moi ampla na elaboración de RPTs. Convencido e decidido, como digo, como dixen anteriormente, someto ao pleno da corporación, en nome do goberno municipal, a proposta de aprobación da RPT, da relación de postos de traballo. E abro o turno de palabras, de intervención, se procede. Sí, Elena. Grazas, alcalde. Nulidade, anulabilidade, fraude de lei, falta de motivación, ou seja, justificación, contradición, omisión absoluta, vulneración dos límites legais establecidos, carácter subxectivo no uso de complementos,
vulneración de diversos mandatos legais. Este é un breve resumen do que di o informe conxunto da Secretaría de Intervención do Concello de Bueu, os nosos acreditados, como ben di o alcalde, que acaban informando desfavorablemente, con un reparo, como ben dicía o alcalde, que ten que levantar o pleno da corporación, e o alcalde, claro, nos ven aquí dicindo que, bueno, un día histórico e que chegamos aquí en extremes. Por suposto que chegamos aquí en extremes. E creo que estamos aquí un 30 de xullo de 2021, sobre todo presionado pola plantilla municipal e sobre todo pola última intervención que todos escoitamos no pleno pasado, cando algúns representantes do persoal do Concello asistiron ao pleno e no turno de robos e preguntas un pouco lle dixeron ao alcalde que os estaba enganando porque levamos meses e levamos anos, o alcalde fala do 2014, de que se inicia esta negociación, e todos sabemos que a elaboración de un RPT é complicado, é complexo, porque, bueno, se evalúan moitas cousas e é difícil, moitas veces, contentar a todos, pero, bueno, a verdade é que para chegar ata aquí, e como ben di, o refraneiro, é dicir, para este viaxe non facían falta tantas alforzas, porque para chegar aquí a este pleno con este informe, con estes informes dos nosos habilitados, que dos servicios xurídicos e económicos do Concello, que son informes desfavorables, para, se teñades claro esta folla de ruta, creo que sería moito máis generoso pola vosa parte, xa traelo a pleno, a mellor hai 6 meses antes, porque o último informe que había de Secretaría de Intervención era lá do ano 2020, é dicir, a finais do 2020, e se pudo traer perfectamente xa a pleno e aprobar, e xa estaríamos, a medio ano xa de 2021, xa coa RPT aprobada. Sin embargo, se estivo dando largas continuamente, amparándose precisamente en que faltaban os servicios ou os informes dos técnicos municipais e que había que esperar a eses informes, a sabendas de que xa os primeiros informes que había da primeira proposta eran desfavorables. Por parte do goberno non houve tampouco ninguna intención, ningún ánimo, ninguna vontade de mellorar ou de facer as propostas ou as correccións que, cando menos nos primeiros informes, así se planteaban, onde xa se facía constar que había unha serie de omisións, de que había que facer unha serie de correccións, que se estaba, había determinadas cuestións que se estaba infringindo a lei, e sobre todo o que supoñía ese incremento da masa salarial, o que vai a supoñer para o Concello, porque tampouco se di, e, por suposto, que todos queremos, e todos, creo que calquer concelleiro dos que estamos aquí, calquera corporación quere que teñan de aprobar esa RPT, que é un documento necesario, que é obrigatorio, pero non de agora, que non é obrigatorio de hai 3 ou 4 meses, senón que xa é obrigatorio de hai anos atrás. Sin embargo, ahora, claro, teñen as presas porque o alcalde non tivo xa máis tempo, é dicir, doulle de marxen xa ata o 30 de xullo, como moito en xullo había que facer o pleno, e aquí estamos celebrando o pleno extraordinario, é dicir, el cumpreu a súa palabra de estar aquí, aprobando a RPT, traendo o expediente a pleno, pero en que condicións ven este expediente ao pleno? É dicir, con uns informes desfavorables e agora nos ven dicindo que, claro, hai uns informes desfavorables, pero temos un informe favorable dunha empresa, claro, por suposto, da empresa que redactou a RPT e que cobrou por ese traballo. Que vai a decir a empresa? O traballo que fixen non se asusta a legalidade, o traballo que fixen está mal feito. Non, estamos dicindo, claro, todo está ben. E a pesar de que no informe, e no último informe, os propios técnicos din que sería convinte unha reunión ou que se pusesen as dúas partes de acordo para poder facer esas correccións, porque hai correccións incluso, de códigos e cuestións a menos mínimas, e tampouco se ten a vontade de facer nada. Simplemente se di que como hai ese informe, con ese informe, xa está coberta e xa o respaldo xurídico desta RPT está clarísimo. Eu digo desde aquí, flaco favor que estamos facendo a plantilla municipal, flaco favor que estamos facendo
aprobando este documento. Porque esta RPT, e o propio informe tamén o di, é dicir, pois pode ser obxecto non dun recurso, tanto un recurso de reposición como un recurso contencioso e administrativo, como así ven pasando noutros concellos, e que a podan tomar, é dicir, que esta RPT pois se caia, é dicir, que teña que vir un tribunal a decirnos que o que aprobado aquí non se asusta o establecido na lei. E que é o que están dicindo os informes. Entón, todos tenemos unha RPT, todos consideramos que a RPT é necesaria, pero creo que en estas condicións e este expediente fai aguas por todos os lados. Se mire por donde se mire. E é cuestión de coller 35 folios que están aquí escritos e ir punteando un por un de todas as cuestións de aquí se fala. Porque, claro, falamos do incremento da masa salarial, que é pois importante, claro que sí, porque a repercusión económica que vai a ter para o Concello, e o día o alcalde na propia proposta que dice, claro, que entrará en vigor eses efectos económicos e tal, cando o orzamento municipal. O outro día na comisión informativa preguntaba que hai dese borrador de orzamentos, porque estamos a piques de empezar o mes de agosto de 2021 e o sigue traballando con presuposto prorrogado de 2020, é dicir, non estamos traballando co presuposto actualizado. Segundo o responsable de Facenda nos dixo que, bueno, que están esperando as actualizacións, non, que fixo o catastro para ver canto se pode incrementar e para poder, bueno, pues ter unha evaluación, se se quere, pues máis real. O documento e o informe do interventor fala de que non hai posibilidade, é dicir, non é asumible desde o punto de vista económico esta cantidade e que é necesario, tampouco se diga que é necesario pois unha suba de impostos, por exemplo, e plantexa a subida do IBI, que é a famosa urbana, entre outros. Preguntei na comisión informativa se esa subida de impostos se iba, ou cales iban a ser os impostos que se iban a subir. Tampouco me dixeron que hai unha parte do goberno que está a favor da subida de impostos e outra parte que non. Entón, que tiñan que valorar. O sea, todo é, despois xa se mirará. Primeiro, aprobamos. Empezamos a casa polo tellado. Primeiro aprobamos. E despois, unha vez aprobado, o persoal que espere. O persoal que espere a que se aprobe o orzamento, con toda a tramitación que supón aprobación inicial, exposición pública, alegacións, aprobación definitiva. Claro, non se vai aplicar ese incremento nun ano, non vai a ser unha cousa tal, non pasa nada, porque iso vai a ser progresivo, pero hai que dispoñer, desde o punto de vista económico, se ti estás incrementando os gastos, tenemos que buscar formas para que eses gastos cheguen ao Concello, que se ingresen por algún lado. Nada se di. A mí me sorprende a intervención, por exemplo, do alcalde, aquí ahora mesmo, a decir que sí, apela ao sentimento, que está moi ben, as disculpas aos funcionarios, que tamén está moi ben, porque levan tamén esperando e pelesando por este documento. Pero claro, non entramos no fondo do asunto, é dicir, creo que este expediente cando menos, requiere unha exposición ou unha explicación, porque nós, como goberno e o noso grupo, por exemplo, deste expediente temos coñecemento, bueno, desde que se convocou a comisión informativa. Vostedes levan anos e anos, algúns dos que estades aquí no goberno, e podedes coñecer moitísimo máis, pero que nós, hai unha semana que se nos entrega o documento, un documento, xa digo, complexo, con todo o que supón entrar nas valoracións ou nas cuestións se se quere, de cada posto de traballo. Pero, bueno, aquí se apela ao sentimento, se utiliza solamente esa parte e se deixa de lado, bueno, un pouco a parte fundamental. É dicir, que pasa ou que pasaría se esta RPT, unha vez aprobada, se presenta un recurso contencioso e hai a mala sorte de que se calla, é dicir, de que se declare nula ou que se anule e tal. Que pasa? Quen asume despois esas responsabilidades? Porque, claro, é moi fácil ir aquí, levantar a man, aprobar, pero despois non é cuestión de decir isto vai a ter unhas consecuencias deste ano, é que isto vai a ser xa unhas consecuencias económicas para o Concello xa, como que di, se olvidan. E, sin embargo, nada. E o único argumento é que temos un informe dunha empresa de fora, unha empresa externa. Esas empresas, alcalde, esas empresas as que vostedes
tanto medo lle teñen e sempre están dicindo, non? Que claro, que as empresas hai que ter cuidado porque sempre se pode decir que, sin embargo, aquí nós temos que facer caso absoluto a cada unha das palabras, das frases e dos parágrafos que se recollen en este informe, porque o dice Galivalia, a empresa que redactou o documento. Non sei se ese aval de confianza, de esa presunción de veracidade, ainda cuestionando, xa digo, incluso cando os propios técnicos do Concello, que son os que coñecen realmente, non, cal é a situación e os que teñen encima da mesa pois esas tablas e que saben perfectamente, es decir, as cousas que non cuadran, non, o que digan os técnicos municipais, que son os que famos día a día do Concello, iso non importa. O que importa é o que dice a empresa a que se lle paga para que elabore ou para que colabore. E é unha asesoría, o sea, un asesor técnico xurídico que nos dice que todo está ben, que non nos preocupemos, todo está ben. Debería explicar a que obedece esa confianza plena, porque non dá posibilidade, o sea, de cuestionar nada. O sea, en este caso, está cuestionando vostede os informes dos técnicos municipais, que, por suposto, que decía o outro día, no, que non son vinculantes. Por suposto que non son vinculantes, pero que non son vinculantes nin en este expediente ou mellor nin outros. E, sin embargo, en algúns expedientes do Concello, cando se traen a pleno ou se proponen cosas, no, porque o informe dos técnicos é desfavorable. No, porque o informe da secretaria é desfavorable. Non se pode facer isto porque o interventor non pode. E, sin embargo, neste caso, le damos a volta a tortilla e, a pesar de que os técnicos municipais digan, pois, ollo, cuidado, porque aquí nadie está dicindo que non se poden facer as cousas, nin que non se pode aprobar a NTT, simplemente están dicindo, cuidado, de onde vamos a sacar os cartos? Isto supón un incremento económico importante. De onde vai a sair? Por que a un se lle sube o complemento, a outro se lle baixa? Unha serie de cuestións, por que se quere funcionalizar unha serie de plazas, outras non? Hai unha serie de cuestións, e xa digo, e o máis relevante para mí, é que unha cousa tan sincera como é, e é un dos parágrafos ao recorte do interventor, que sería bo que entre a empresa e os técnicos municipais se sentase que pudesen contrastar as informacións e ver esas tablas e ver que teño eu e ver, pois non, nin iso tampouco, non, o sea, se lle remite o informe a Galivalia dice e confirma que todo está ben, como para decir que está mal, é dicir, porque se lle está pagando, tal, como para que ahora diga, no, é que o que fixen está mal. É dicir, bueno, se nos poñemos en ese plan, entonces apaga e gana. É dicir, creo que merece, cando menos, unha explicación de por qué temos que facerlle caso ao 100% a ese informe de Galivalia. Non sei se obedece, ao mellor, pois algunha proximidade política, non sei, pois ao mellor tamén sería bo que o explicara aquí. Eu sería bo. Está moi ben, xa digo, apelar ao tema do sentimento, pero, bueno, creo que as cuestións realmente procedimentais e, sobre todo, as cuestións económicas son o que realmente tamén importa neste caso. E xa digo, flaco favor estamos facendo a plantilla municipal se este documento se aproba e por calquera, porque non que solamente poida denunciar o funcionario, é dicir, que pode presentar un recurso a calquera persona e que nos debemos unha desagradable sorpresa. E, ademais, xa digo, estamos aprobando as cosas e por encima presumindo, como salía outro día na prensa, non, a pesar dos informes desfavorables e tiramos para adelante. O sea, aquí nosotros, como diría o vicealcalde, aquí, feito para fora e mainamos o que faga falta. E xa digo, eu espero que este argumentario de, temos unha empresa de fora, espero que este argumentario que sexa, o mellor, unha nova práctica deste goberno e que cada vez que un expediente non se poida levar a cabo porque os informes dos nosos técnicos, dos nosos habilitados, pois digan que non se pode facer, que son, ao fin e ao cabo, os que nos están asesorando no día a día, pois que tamén este tipo de prácticas, de recurrir a unha empresa de fora, pois tamén que se aplique. E que non se nos diga, no, porque o interventor, no, porque a secretaria. É dicir, creo que estamos caíndo, e como administración e como responsables que somos, creo que deberíamos ser bastante máis cuidadosos en este tipo de cuestión, e de, un pouco, e a lixeira, como decía outro día o vicealcalde, xa se mirará, xa se analizaremos, xa se mirará,
isto é, sabe, bueno, que máis dá? Total, o importante é aprobar, o importante é cumprir antes do 30 de xulio. O que diga o documento da igual. Na acta, decía outro día, na acta da mesa xeral de que tuvo lugar no mes de marzo, falaba, había un punto onde o alcalde decía: pido aos membros que as correccións queden pendentes para unha reunión posterior. Non hai ningún acta máis, é dicir, desde o 18 de marzo no expediente, non sei cales son as correccións, ni nada, o sea, se recollen as cousas, pero tampouco importa, é dicir, o que importa é iso, que queremos aprobar, que se xa dentro do 30 de xullo, que entremos en plazo co alcalde que veré, que diga que cumpliu coa súa promesa, que foi capaz, non, de traer este documento, as consecuencias que poida ter. Non digo, xa non digo, pois para o Concello, desde o punto de vista económico, o que supón aprobar este documento con este informe, porque xa digo, é un informe demoledor. O sea, é un informe demoledor, que se podería, pois, decir, bueno, pois, pero que se vai lendo unha página tras outra, e aquí non se salva a nadie, decir, bueno, pois, un informe de discrepancias, unha proposta da alcaldía, levantamos o reparo, e os que vayan detrás, que arreen. Xa buscaremos os cartos, cando teria que ser ao revés. E a pesar, xa digo, de que os nosos técnicos municipais din como se deberían facer as cousas que están mal, que se podería cambiar, orientar, pois nada, será calada por resposta, se trae o pleno o documento, e nada, que se se aproba ver, como decía o alcalde outro día, bueno, como a maioría xa teñen, a maioría simple, os votos a favor tamén, que máis dá? Eu, xa digo, nós desde logo nos imos a abster na votación, entendemos que tal e como están estes informes, ou como o informe e ese informe de Galibaldi, desde logo, con todos os aspectos, que será un informe, pero creo que non é un documento que poida ser defendible chegado o momento, e me gustaría que o alcalde explicase aquí o que diga, polo menos, é dicir, que é o que nos ten que mover, é dicir, para darle unha credibilidade 100% a ese expediente, a ese informe, e non avalar, o sea, cando non está avalado pelos informes xurídicos, e cando se nos está dicindo que se está incrementando, que o incremento da masa salarial pois que se excede, que xa se aplicou o 0,9% en este ano, e que non se pode, pero, e que non hai, o sea, de momento que non hai de onde, non se sabe de onde van a sacar, non hai orzamento aprobado, o 2020 aprobouse no mes de agosto, o ano pasado. Este ano, estamos rematando o xullo, empeza agosto, e do documento do 2021 non temos ni coñecemento. Xa digo, de feito, outro día preguntamos na comisión informativa, e bueno, pois sí, pois valoraremos, pois aí estamos, pois un pouco depende, e uns queremos subir os impostos, outros non sei ao final quen decidirá, se decide o alcalde, se decide o vicealcalde, decir, creo que, xa digo, para traer este expediente tal e como se trae aquí, agora, o 30 de xullo, decir, bueno, pois se pudo traer xa no mes de diciembre, no mes de xaneiro, nos evitaríamos tamén moitas, pois, como decía antes o alcalde, non? Eses malestar, pois, o mellor coa plantilla municipal, e tivo que ser, xa digo, representantes ou autoridades traballadores aquí no anterior pleno, cando incluso manifestaron a posibilidade que estaban rondando de facer un plan no Concello, e non sei se foi por iso que facilitamos as cousas e se trae xa in extremis, digo, como ben decía o alcalde, para dar cumprimento a esa promesa que el fixo. E por a nosa parte, nada máis. Gracias. Alguna palabra máis? Xosé Leal. Pois Julio de Mano. Vou poñer o cronómetro para controlar, porque se voto 20 minutos para explicar como vou hacer, ou en este caso, vamos a votar a favor, pois, entón empezaría a preocuparme de que me haría demasiada a pregunta. Gustou unha frase que dixo a voceira do PP: os que veñan detrás, carreen, manda carallos, arreamos os gobernos... Alcalde, por favor, creo que estamos no pleno da corporación e deberían dar ese tipo de expresións. Creo que debería vostedes ser un pouco... Manda truco, perdón, manda truco. Estamos en pleno, que non estamos na taberna, nin bar, nin comer. A mí me puse una palabra, me llama. Un segundinho, en todo caso, que recordo a conselleira que se quere intervir por unha cuestión de forma tamén que lle pida para o alcalde, e unha vez que o alcalde ya conceda,
Tería o uso da palabra. Gracias. Manda truco, corrixo, pois unha persoa estudiada cunha carreira, para iso non pasaron nos pais, para falar ben, ten razón e ben aster. Os que veñan detrás, que arreen, manda truco, volvo a remarcar de manda truco. O sea, unha persoa, unha muller que foi alcaldesa, responsable de persoal, o sea, xa conto 8 anos que debía saber de temas de persoal, vamos, máis que casi todos menos o alcalde, se nos ponemos polos anos que levamos na corporación. E que ven a falar de que os que veñan detrás carreen. Ahora veamos os distintos gobernos que viñeron despois da xestión do PP, da xestión do goberno de Tomás Barreiro, no que estaba vostede, e do goberno detrás da moción de censura. Aí sí que houve problemas económicos, e graves. Agora sí que estamos recuperados económicamente. Entón, ese xa será outro debate. Cando queira falar de impostos e de tasas e demais, aí falaremos de outra cousa. Ahora vamos a falar do que de verdade que interesa aos traballadores e as traballadoras e a ciudadanía en xeral. Iba a empezar por unha cousa suave, pero ao final vou tirar de memoria histórica, como o democrática, ou de memoria sobre o tema do que foi o traballo de outros gobernos, porque citaba vostede o refraneiro, pero o refraneiro é sabio, pero hai veces non acerta, porque hai un refrán que di outros virán que vos me farán, que no seu caso non cuadrou, non viñeron outros que avisaron boa vostede, polo menos no tema da xestión de persoal, porque vostede, que eu saiba, non fixo unha xestión para conseguir un RPT, pero bueno, consellos vendo que para mí non ten, iso tamén é de recibo e todos temos moitas veces que envainadas, como lle gusta a vostede citar a Julio Villanueva. E sí que, a ver, eu por coñecemento, e teño que dicilo que levo 10 anos na corporación e un tema manido, a RPT, é un tema tan manido que hai veces que no Concello falas de RPT e había xente que non sabía casi ni o que era, pero xa sabía de todo. Eu creo que hai que partir dunha primeira base. Hai que ter empatía. Hai que ser empáticos. Se os representantes públicos somos os primeiros en non ser empáticos, en primeiro lugar, coa clase traballadora, mal vamos. Ou eu, por lo menos, penso que mal vou, se non son empáticos. Que non significa nin ser crítico, nin exixir, nin saber o que dar, o que recibir, o que ceder e onde exixir. Pero creo que iso ten que ser o primeiro no que nos debemos guiar, pola empatía. Pola solidaridade tamén coa esa representación sindical e na última, vostede cita a última intervención no pleno, pero eu podería citar de falar coa representación sindical non na mesa xeral de negociación que está só representado o goberno a través do alcalde, sino en diferentes reunións que temos tido ao longo destes anos e nas que, por certo, participei bastante con persoal laboral como persoal funcionario. E a verdade é que eu quero citar a palabra solidaridade porque é verdade, que houve solidaridade entre eles mesmos. Porque non todo o mundo, como se di habitualmente, gaña con este RPT ou ve mellorar a súa situación ou non. Hai xente que, por determinadas cuestións, non ten ese incremento que teñen outros traballadores. Digamos que igualamos máis os traballadores. E aí, a representación sindical tivo, eu creo que unha cuestión que o alcalde falou moi ben de justiza e de equidade, pero sobre todo foron solidarios coas súas compañeras e cos seus compañeiros. Antepuseron a situación colectiva a situacións persoais. Fora de que cada persoa, cada traballador ou traballadora teña ahora a opción de presentar un recurso, como se queren ir aos tribunais, o dereito que ten todo o mundo. É un dereito lícito que debe exercer cada traballador, cada traballadora e cada persoa que se vexa afectada por alguna destas cuestións. E xa referido o que son para nós os puntos básicos desta RPT, que a verdade é que xa o falou un poquinho o alcalde, que sei que iba a intervir ao final neste aspecto e xa adentrou algunas das cousas, pero eu quero tamén remarcarlo. Eu quero remarcar a mellora da xestión interna que se vai conseguir con esta RPT. E digo eu polo que sufrimos as persoas que por sorte temos unha dedicación e estamos moitas horas no Concello, moitas máis das que deberíamos estar, pero estamos aí,
E moitas veces nos vemos desbordados precisamente pois porque a propia xestión interna se ve dificultada polas cuestións de persoal, polas cuestións de non poder de vacantes, de postos e demais. E iso tamén vai a mellorar a RTP. Iso é o que vostedes se absteñen para que mellore a situación interna do Concello. Iso é o primeiro dos puntos. Pero un beneficio tamén para a ciudadanía. A ciudadanía hoxe en día nos exixe mellor xestión. Quizás exixan, e eu tamén, que estou dentro do goberno, tamén muitas veces vemos que hai exceso de burocratización, pero bueno, ten que haberla, pois porque a legislación é así. Pero bueno, a ciudadanía exixe que os traballadores e as traballadoras cumplan e que haxa traballadores e traballadoras suficientes pois para facer o que habitualmente hai que facer, que cada vez é máis. Asegúrelle que muitísimo máis de que cando vostede é a conselleira de persoal e alcaldesa. Porque sabe vostede que vostede tamén é unha persoa formada en dereitos, o sea, que ten formación a nivel profesional e incluso a nivel académico que lle capacita, pois para comprender o que é a importancia dunha RTP, como para decir que é unha extensión que é por todos os motivos que esgrimiu. Eu creo que aquí o tema do PP é un tema manido na oposición. Vou dicir o PP e hai veces que hasta incluso os partidos da oposición. Pasa cos orzamentos. Os orzamentos, unha máxima é dicir, eu vou votar en contra. Pois xa direi por qué. Primeiro vou votar en contra, vou desgastar o goberno. Pasa a ustedes. O PSON, que podemos facer tamén referencia ao concepto do PSON, bueno, aquí polo menos van a absterse. No PSON marcharon para non votar en contra. O tema da piscina, outro máis. Entón, realmente, eu creo que hai que posicionarse tamén no que son os puntos importantes para o funcionamento do Concello. Hai que facer o que muitas veces se fala a nivel de Estado español, eso da política de Estado. Isto é política de Estado. Isto é política de Concello, de querer o Concello. De si tanto queren gobernar, voten por algo, voten a favor por algo que os vai a beneficiar no caso de que cheguen ao goberno. Porque non pensen que a aprobación desta RTP é unha cuestión negativa. Todo o contrario. Vai facilitarlle hasta o labor de oposición. Xa yo digo así, van a ter máis persoas seguramente para que lle piden máis documentación. O sea, van a ter mellor labor de oposición incluso, pero vamos a votar a absternos. Bueno, eu creo que fun quizáis demasiado igual, non sei se incisivos e demasiado visceral. Non era a miña intención, eu prefería facer un desglose máis do que eran os beneficios para a clase traballadora e para a ciudadanía en xeral do que é